incoloro e cando nos decatamos de que nos empezamos a topar mal, en cuestións de segundos perdemos totalmente o coñecemento. Sí, é a morte doce porque non te decatas. Vas indo pouquiño a pouco ata que te quedas sen coñecemento, co cal, pois, moi difícil darte conta. E para decatarnos de que existe un escape deste tipo no noso negocio, como foi neste caso, ou no noso propio fogar, hai uns detectores, entendo que como estes que temos por aquí, sí, que son moi eficaces, que non requiren unha instalación moi elaborada e que ademais ni sequera son moi caros, non? Nin instalación requiren, simplemente... Ningún tipo de instalación. Non, si queres atornillar algunha parede, si que xa che trae os tornillos, pero nada máis. E si, o máis caro ronda os 20 euros, dos modelos normales. Hai tres tipos de monóxido de carbono, de gas e de fumes. Son tres diferentes. Entón, o tándem perfecto sería ter os tres, pero bueno, agora mesmo o que estades falando era do monóxido de carbono. Sí. Onde habería que colocalo? Nalgún lugar concreto da vivenda ou do negocio ou en calquera sitio? O aconsellable é colocalo, pois, por exemplo, o de monóxido de carbono sobre 1,5 metros do suelo, mellor encima das portas, na parede, e a 30 centímetros do teito. Falamos destes detectores de monóxido de carbono e falamos tamén, porque así o marca a actualidade, deses grupos electróxenos como estes que temos aquí, que viven un repunte agora despois do apagamento e que, ollo, tamén poden revestir algún perigo. Imos ver uns consellos para ver como podemos utilizalos sen correr ningún tipo de risco, pero será nun minutiño. Un anuncio e volvemos. Seguimos no Quen Anda Aí e estamos a falar destes detectores de monóxido de carbono, coñecido como o asasino silencioso, que nos poden salvar a vida. Tes un aí na man? Poñémolo en funcionamento? Xa está en funcionamento. Xa estaría. O que pasa é que agora mesmo aquí non hai monóxido de carbono. Podemos saber que está en funcionamento, se lle damos ao botón, vai sonar unha alarma, vale? Vale, iso quere dicir que está activado? Que está activado. Se o detectara monóxido de carbono, ata 30 partículas por millón, durante 2 horas alumbraría xa o sistema luminoso e máis o sonido da alarma. A partir de 30, 2 horas xa. Se non, se hai máis acumulación, por exemplo, 50 partículas por millón, en 1 hora tamén sonaría. E a partir de aí xa 100 partículas por millón, en 10 minutos tamén xa sona. Depende da acumulación que haxa na estancia. Alertando da situación e facendo que poidamos ter tempo de reacción. Pois xa saben, non precisa instalación, é moi económico, dicías que o prezo máximo rolda os 20 euros. Bastante efectivo, salva vidas, que é o máis importante. Falábamos tamén deses xeradores, digamos, portátiles como estes que temos aquí. Lorena, dicía que están a vivir un repunte porque é certo que despois da pandemia moita xente se fixou con eles, pero que despois do apagamento houbo un segundo repunte maior. Sí. Son moi efectivos, pero ás veces poden ser perigosos se non os utilizamos da forma axeitada e no lugar axeitado. Contanos. Nada, o mellor, sobre todo se en pisos e en casas, poñelo en terrazas, en zonas exteriores. E se, por exemplo, nun caso dunha nave, dun taller ou algo así, o aconsellable se se pon dentro, máis no portal que se poida, e co portal totalmente aberto. Ten que existir sempre ventilación. Sempre ventilación. A máxima posible, sempre mellor. Se pode ser exterior, mellor, senón, donde máis circule o aire. Porque canto tempo podemos tardar en encher unha estancia media de monóxido de carbono utilizando un xerador como este, se non temos a ventilación axeitada? Moi pouquiño tempo. En pouco tempo. Tempo de reacción é mínimo, entón. Sí, e non te das conta. De que prezos estamos a falar? Porque é certo que moita xente se fixo con eles ou está interesada en facerse con eles porque, hai que dicir, se se utilizan da forma axeitada, sacan de moitos apuros tamén, non? Dependendo da potencia do que necesites para unha casa.
os máis económicos son os convencionales, máis caros os inverter. Aínda que este ten apariencia de convencional, pero é inverter tamén. Para Que aguantar significa do iso consumo... de convencional ou inverter? Sí, os convencionais suelen ser máis económicos porque si teñen regulador de frecuencia non é tan estable como os inverter, a apariencia, xa ves, este non é tan bonito estéticamente, este ten hasta unha asiña para levalo, sabes? Sí, un deseño un pouco máis sofisticado, digamos, ¿no? Por lo menos por fora. E podes conectar equipos electrodomésticos sensibles como ordenadores, móviles, sin ningún tipo de problema a calquera dos inverter. E son máis silenciosos. Tamén. Ah, vale, claro, que máis Emiten agradable menos de fume utilizar. tamén. Un pouco menos fume tamén emiten os inverter, aínda que mellor ter ventilación igualmente. En que prezos nos estaríamos a mover? Nestes casos, por exemplo, estes dous que temos aquí. Este sobre 600. 600 e pouco, este xa máis, tamén pouquiño máis. é un pouco máis de potencia. Así que como consello, se queremos tirar destes autoxeradores, sería colocar sempre nun lugar ventilado, no exterior a poder ser. Sí, e pouco máis. Simplemente con ter ventilación, estos son moi autónomos, non necesitas casi máis consellos. Evidentemente, xa si queres metelo nun garaxe ou eso, cerca da saída, e si podes poñer un detector dentro, pois aseguraste por moi pouco prezo que non teñas unha mala combustión. Ambos os dous serían unha combinación moi recomendable para evitar sustos, para evitar disgustos que ano tras ano, a pesar de que sempre poñemos o foco de atención aquí, pois a actualidade sempre nos volve traer noticias e tragedias como as que estamos a falar estes días, Juan. Dentro do que sí, é un aparello ben barato para salvar as nosas vidas e dos nosos familiares. Por outra banda, o xoves pasado, o noso compañeiro Antón López entrou en exclusiva no cuarto de Meicende onde se agochaba Daniel Vázquez Patiño. Esa mesma mañá era capturado pola policía. Recordamos que era un dos 10 fuxitivos máis buscados en toda España. Por sorte, foi arrestado e xa pasou a disposición judicial. Unha atención que ademais nos deixou unhas imaxes ben espectaculares. Sí, se repasamos un poquinho máis os datos sobre este delincuente, Daniel Vázquez Patiño. Bueno, pois era unha persoa de 46 anos, natural da Coruña, que como ben apuntaba Juan, e así nos lo facían saber o pasado mes de novembro, Interior comezaba unha campaña na que pedía colaboración cidadá para dar con eses 10 fuxitivos máis buscados, entre os cales estaba el, ademais, catalogado como altamente perigoso por delitos gravísimos, agresións sexuales,